chamame Juan Manuel Sieira, fun, sereino toda a vida, alumno do señor España, toco o trombón, aínda agora toco o trombón, e acórdame que estaba cun mogollón de rapaces ao rededor do piano, estaban dando solfeo, moi amable e entusiasta, porque el, ante cada novo alumno, daballe unha entrada fenomenal, o sea, xa che daba entusiasmo, non? Sempre che decía ao que podías chegar solo con curralo, e iso era unha psicología potentísima, pero el sabía ter a man dereita para non impoñer, sino para, como diría eu, para que te introduciras no mundo da música sin casi notar, o sea, estabas na música porque che gustaba. Eu jamás en mi vida lle oín decir: chaval, ti non vales para a música, a nadie, jamás. Eso sí, según as capacidades de cada un, pues che poñía nun sitio ou noutro donde podía ser máis útil, non? Era unha persona que pedagógicamente integraba. El non facía unha selección natural, tipo, ti non vales e ti vales. Non, porque eso non iba, desde logo non iba con el, para nada. O sea, eso xa o vin máis adiante. Normalmente, quen fai esas cousas é porque ten un corazón duro. El non, el se non valías para unha cousa, valías para outra. Incluso hasta valías para levar o estandarte. Entendes? El che facía ser importante a todos. E iso o señor España facía mellor que nadie. En ese aspecto non lle vin facer a nadie. Para iso hai que ter un corazón moi grande, entendes? Cando queiras, José. Ti naciches en Bealo. En Bealo. Moi cerca do Palco da Música. Bueno, o Palco da Música estaba en San Ramón, non? Sí. Estaba en San Ramón. Bueno, así, claro, eu nací en Bealo e levaronme para San Ramón enseguida. A banda de meu tío José, pois tocaba todas as festas de Bealo, non? E tocaba en San Ramón. A min entroume ese interés por a música. Era moi pequeniño, e eu, claro, me levaba para a cama, pero eu escoitaba toda a noite a banda de tío José, e sentíame que, sí, alucinaba. De familia de tradición musical. Claro. Decíamos que é da familia dos pinchudos. Da familia dos pinchudos. Chamaban os pinchudos porque o noso bisavó era gaiteiro. E douse por facer pinchos, polo que chamaban a pinchos, que penso que eran o pito galego. Como punteiro da gaita ou algo así? Non, como se fora unha flauta de pico. Unha flauta de pico, sí. Entende? Entonces, claro, chamámoslle, xa digo, pinchudo. Por eso. E quedou na familia eso. E saíron un montón de músicos dos famosos pinchudos. Bueno, en realidad sí, pero naquele tempo era moi difícil, hombre, porque estamos falando dos primeiros anos do século pasado. Anos duros. Anos moi duros. Entonces había moi pouca xente tamén ali, bueno. Pero eu sempre cando era pequeno, pues, acórdase, gustalle recordar aquilo, penso que eu pasei moi ben. A pesar de todo. Pero de nenos tiñades que traballar. Como che deixaron traballar o teu pai? Como che deixou entrar na música se tiñas que traballar para casa? Eu traballei bastante. Eu traballei de carpinteiro con papá. Pero non era o teu. Hombre, non era o meu. Non. Ti querías música. Eu quería ser músico, era máis. Meu pai estudou unha barbaridade, porque un día, iba para o Moimenta, que íbamos coa ferramenta, e dixe, papá, que eu isto non é vai, eu quero ser músico.
E el, de unha forma moi espontánea, me dice, vai cholo. Pero eu tuve unha suerte bárbara. Empezando desde que meu pai me dou permiso para marchar, hasta sempre tuve suerte. Sí. E empezaste a aprender gaita ou No, clarinete? bueno, mira, Porque eu tiña os meus primos, bueno, eran músicos, entonces eu iba lá a aprender solfeo, aprender o clarinete e esas cousas. E depois tuve a suerte, incluso tamén, de ingresar na escola naval en Madrid. E iso axudou unha barbaridade, porque ali portándose comigo de maravilla. E, bueno, entón eu fui facendo bachillerato por libre. Pero o teu primeiro instrumento foi o clarinete? Sempre. Non empezaste pola gaita? Non, eu sempre foi o clarinete. Era bastante, na nosa familia era bastante eso, porque tuve dous tíos que tocaban o clarinete, e depois, o sea, era un instrumento en realidad bastante da nosa casa, o clarinete. Ese foi o que pasou. Ese foi a entrada na escola naval. Bueno, entonces se portaron comigo de maravilla, porque hai que ver que todos tiñan que ir a subir a bandeira, e as tardes non fun nunca. Pero depois estuveches en Santiago, na banda municipal. Porque depois eu se me dei ali que eran 4 anos, marchei. E xa tocabas o clarinete? Pois sí, porque ademais eu estudiei con un bo profesor ali. Sí. Non Saturnino, se chamaba. Estudiei con bo profesor ali. E depois, cando salín dali, fun para a banda municipal. Estuve aí como 5 anos ali. Bueno, depois volví outra vez. Estuve 5 anos e depois... E pagaban ben ali en Santiago na banda de música? Moi mal. Non ganaba para pensión máis barata de Santiago. Tempos duros en Santiago, entón? Misma. Durísimos. Despois da guerra, ali, ainda que foras a Madrid ou a Barcelona, a que ibas? A onde ibas? Entonces, ocorreu-se-me, pois, ir a Venezuela. E alá, existiu bastante ben. En Venezuela bastante ben. Ao principio, claro, se sabe que ao principio moi duro. Pasa igual, non? Aí non sabe que facer. Traballaste en algo que non fora de música? Pois sí, traballei na Chrysler Corporation. E que facías ali? Pois era, chamase cardista, o sea, levar a contabilidade, levar diríamos, as pezas dos automóviles, non sabes? Como o inventario delas, o almacén, o que? Almacén, non almacén, cargar e descargar, non cardes. Cardes é un fichero, un fichero, pero eu estaba moi mal. Claro, entonces un día, pois, dixo yo ao gerente, señor, mire, que eu sou músico, dixo, bueno, moi bien. Marchei. E depois, foi... Pero entraches nunha banda tamén, nunha banda... No, nunha banda de cornetas e tambores, que me mandou un cura ali facer, ali os jesuítas, non, os agustinos. Fixeron unha banda, bueno, pois nada, e depois empecé a vender libros tamén por as casas, e bueno. De todo? De todo, hai que facer de todo. De todo. O primeiro traballo foi ali na escola militar, non? Sí. Bueno, despois enseguida eu ingresei na policía. Na banda da policía. Banda da policía. Eso foi o que me salvou a mí. Porque xa ganaba... E ali profesores? Ou non? Simplemente non, profesores que eu metí despois no conservatorio, Entón ganabas diñeiro na banda
Non, bueno, despois... non é que ganar moito dinheiro, pero íbame chegando e tiña que ir a clases, bueno, non sei, estaban como 80 km de carga, a Maracay, bueno, e iba ás clases. Iba ás clases e tiña un dos profesores italianos e un venezolano. Piano con Alexis Rago, e despois tiña armonía con contrapunto e fuga, con esto, bueno, xa non me acordo agora, Con Gai... Gai, sí, Gai era do clarinete. Casale... Primo Casale. Ese daba clase de que daba? Primo De Casale. composición, de armonía e contrapunto. Era italiano. Era italiano, eran dous irmáns e tiñan un grupo de música de instrumentos como de violín, viola, o sea, de instrumentos de cordas, ¿no? E facían música de cámara, tocaban na televisión. E ali fixecha a carreira de... Eh? E fixecha a carreira completa de clarinete ali, ou non? Fixen, o sea, eu xa, bueno, claro, non ves que tiña aí o libro, tiña aquel título, ¿verdad? Sí. E bueno, fixen a carreirinha ali. E depois, a última época tamén, pois, ensinou-me de moito, porque eu depois convalidei en Vigo, e depois xa podía dar clase. Pero ali xa fixeras algo de música antiga. Sí, tiñamos un grupiño que chamábamos Ministriles, ¿no? Ministriles. De música de música antiga, xa, sí. Música antiga. Claro. E outra cousa, facía música, iba sempre, había uns alemáns era, me parece que eran alemáns, facíamos música de cámara na casa dun alemán. Fixeras unha banda de música. Sí, Era da Universidade Central de Venezuela. Xa te digo, fixamos unha bandiña bastante aceptable. Desde cero. Desde cero. Desde cero, non sabían nada. Nada, desde cero. É moi complicado. É complicado, pero ímos facendo. Compuximos depois unha marcha, porque chamabanlle de creación integral. Creación integral chamabanlle así diríamos, a parte onde estábamos nos, a creación integral. Bueno, era chamaban dos adecos. Bueno, e fixemos unha marcha. Tocamos lá un sitio que le chamamos Proces, que é onde está. Foi un éxito tremendo, porque as rapazas se desfilando, tocando, Moi ben. E non volveche a Venezuela? non é por nada. Ni de visita para... Non, eu xa te digo, estou moi agradecido de Venezuela, traballei, o sea, pasei non moi ben, aguantei ben, pero eu iba ao meu. O sea, que unha vez que esa etapa acabou É verdade, eu iba ao meu, eu iba a facerme músico e non máis. E volviche xa co título. É verdade. Ti me dixeras que tuveras moitas dificultades de pequeno para conseguir aprender música, que non dabas aprendido porque non había ninguén que te ensinara. E despois a pregunta é, eso influe despois para ensinar a tanta xente, facerte profesor, ensinar a tantos chavales de aquí, das vilas humildes? Eu penso que sí, pero é que trátase de que eu teño unha vocación moi grande por o ensino. O sea, eu teño que estar enseñando, o sea, me gustame o ensino. Nunca me resultou pesado. Sempre me encantou enseñar e aprender. Así, que lle vas a facer? É unha forma de ser, non? Claro, porque pasaron moitas as mans. A moitas persoas lle pasará igual, pero vocación de profesor. Vocación de profesor, de enseñar. Tanto así que eu incluso en Santiago estuve a punto de estudiar para maestro nacional, o sea, magisterio, porque tiña esa vocación, tuve sempre esa vocación.
E claro, a mí non me molesta nunca nada, xa te digo, tamén hai unha cousa, cos rapaces comigo non teño ningún Tes problema. man con rapaces. Eh? Tes man con rapaces. Non, Non se che portan mal aquí, non se te... a mí nunca me molestan os rapaces. O sea, nunca, como te direi, eu sempre estou contento, cos rapaces pues, estou contento, non? Nas bandas sempre hai chavales que van obrigados polas familias que realmente non teñen vocación de músicos. Hai a maioría que sí que teñen vocación e que é fácil ensinarles, pero como faz con estos que están ali simplemente por obrigación? Eu penso unha cousa, eu penso que a música préstase moito para non é o mesmo enseñar música como enseñar outra cousa. A música xa cando un rapaz empeza ca música xa non é o mesmo como estudiar outra cousa. Terlos dispostos, hai que saberlos levar, pero terlos dispostos a que van a colaborar contigo. Entón, que eso de que a música amansa as feras? Non se trata disso. Trata-se de que é unha asignatura, diríamos, que conquista, porque un rapaz ainda que colle un semenciño, pero se colle un rapaz pequeniño, colle unha flautiña para a tocar, é feliz, hombre. Un rapaz pequeniño, nada, solamente con soplar, xa está encantado da vida. Crees que incluso para os alumnos que dan peor resultado na escola a música podía ser unha forma de integralos, de facerlles crecer culturalmente? Claro que sería. A música, claro, é como deporte, porque ademais se tocas un grupo ou vas ben ou senón é un escándalo. Entón obligaxe a que se tocas un grupo que vayas facendo ben. E de volta aquí a facer banda en Taragoña. Bueno. Cal foi a primeira? Taragoña foi a primeira. Despois Boiro, despois foi Negreira, Santa Comba, Mazaricos, incluso fun a Ordes tamén, a máis a Rianxo tamén, bueno, traballei por aí. Agora ti non conduces. Autobús. O sea, pasaches moitas horas en autobús dun lado para outro. Sempre. Montaras tamén unha academia en Santiago. Tamén, máis que nada era a muchachas de magisterio. Para... Muchachos e muchachos. Para que superaran as probas de música que tiñan eles. As probas de música. Sí. O sea, traballabas en Santiago, en Boiro, Taragoña... Moitas bandas. Cantos alumnos pasaron polas túas mans debaixo a túa batuta? Moito. Moito pasaron. Moitos. Pasaron. E moitos chegaron despois a facer carreira de músicos? Sí, pero eu non podo decir que o fixeran, diríamos que o sea, eu puxenos a andar, pero eles foron os que fixeron a carreira, porque eu non tiña medios tampouco para axudar a ninguén. Entendes? Eu puños a andar. Ti sempre collías os chavales desde cero e ensinabas os primeiros pasos. Sí, pero levabas ao conservatorio. Levabas ao conservatorio de Santiago da Coruña. Sí. Poucos quedarían que non tuveran o solfeo aprobado. O solfeo. E despois seguían a carreira, cada un... E despois eles facían o que lle verdade. E hoxe tes alumnos que son directores de orquesta e profesores. Hai algún que incluso son directores de conservatorio. Caramba. Hai un, por exemplo, que está en Orense, de profesor de conservatorio. Estou a aprender divinamente. Pero cuidado, non é que eu non tuve, non pude prepararlos eu hasta esa altura. Pero puxenos a andar. Claro. E saliches con eles na televisión. Bueno, ali está. Aí está, en 300 millones. Sí, señor. Tiñas máis pelo que hoxe. Home, claro. Sí, todos uniformados e tal, mira ti. Sí. Ves, un rapacillos todos esos. Sabes cantos eran? 62 rapaces de Taragoña. Os que foron a Madrid a televisión eran os de Taragoña. Os de Taragoña, 62 rapaces. E se oulles ben ali.
Quedache contento, de... Oh, Que dirían os pais e toda a xente por aquí? dixeron os cámaras, non? Sí. Dixeronme, non se preocupe, porque aquí pasan bastante peores. Subilácheste e empezache con outra cousa que ben sei o que temos aquí. No, Empezache a compoñer sí, a base de ben. sí, A base... Porque antes... Romance de Lobos, De Ben Inclán, sí. que é unha obra en prosa. Normalmente se sabes ti que fan un guión, por exemplo, fai un guión ou faise unha cousa, o sea, nas óperas por exemplo, chaman o libreto. Sí. Nas óperas chaman o libreto. Pero eu quixen facer a cousa, dice, eu non lle toco a Valle Inclán, o sea, Deixas exactamente o texto, pero traducido. Traducido ao galego, pero nada máis, entendes? O sea, eu non, a Valle Inclán non lle toco. Traduzo, que por certo, non sei se non teria tamén moitas ganas de escribir en galego, pero sabía que en galego non leía ninguén. Bueno, daquela, agora sí. Sí, hoxe en día sí. Pero digo que ti fixeche a traducción e agora música. De onde sale isto de facer un grupo de música antiga? De onde salen os menestreis? Eu sempre quise facer música antiga porque a música antiga é moi boa, moi boa. Se te digo, é unha lástima que non se faga música antiga con máis frecuencia, porque é moi boa. E como foi o inicio? Que eu non estaba no inicio, pero sei que en un autobús se montou o grupo. E dixelle a María do Fallado María Luisa do Fallado, que quería facer un grupo así, non? E ali estaban algúns dos que despois foron... Quen estaba? Pois a filla tamén, o sea... A filla de María Luisa, Lina. Sí, mas había... Estaba Rodrigo. Anxos. E algúns, non sei se había algún máis. Había algo máis, pero non me acordo moito porque xa hai tempo. Pero... Sei que a min imitarme despois. Pero os primeiros foron... Bueno, sí, pero... Saíron dese Sí, ahora hai unha cousa. Que hai que dicirlo todo. É verdad que empezamos así, pero a importancia que tuve que ten agora é ser xa ti. Bueno. Bueno, hai que dicir a verdade. No, para nada. Hai que dicir a verdade. Para nada. Claro, que carai, non? Sí, primeiro empezamos por as parroquias por aquí. Por as parroquias. Sí. Varios sitios. E despois, a mellor de todas. A internacional. A de Marruecos. A Marruecos, sí, a Tánger, a Tetuán, esa estuvo ben. Estuvo moi ben. Sí. Saíron... Pero é que se pasa divinamente. Pois esta música é fantástica. Non a coñece. Verdad que non? Non coñece esta música. É por que non se pon? É porque non se pon. Pois non sei, porque non hai xente que se encargue disso. É importantísimo. É de origen francés, que por certo, eu penso que Chalimó debe de ser algo así como Cálamo. Exacto. Cálamo. Sí. Porque ten o mesmo sistema do cálamo. Unha palla que abre así, eso, non? Chalimó. E por eso decía que os menestreis queríamos tocar con instrumentos da época, sí, non con instrumentos modernos. A ver como son. Un chico de Bealo que en principio quedaría toda a súa vida traballando na súa aldea, no seu entorno próximo, marchou a todo o mundo. Ti viajache moitísimo. Sí, gracias á música, sí. E ademais as viaxes pues, levaronche a sitios moi novos. Sí, bueno, o que pasa é que eu sempre iba a viaxes programadas. Eu estuve en moitos sitios, en Rusia estuve como 4 ou 5 veces, Estuve en San Petersburgo, estuve en Moscú,
estuve como se chama? Xeorxia, non? En Xeorxia, estuve en Xeorxia, estuve na casa de Stalin, que era unha casa pequeniña e que o pai era zapateiro rementón. Bueno, xa te digo, viaxei moito, estuve nas repúblicas bálticas, Estonia e Letonia. Lituania non estuve. E bueno, depois estuve en Salzburgo, en Viena, eu viaxei moito. E cando estuveches en Venezuela, en Caracas, aproveitaches para coñecer algunha outra zona por ali? En cambio aí non, pero bueno, eu tampouco, como te direi, non tuve tempo, pasear por Caracas, sí. Porque tamén hai unha cousa, ten un clima maravilloso. Bueno, son Martín Valirón, a piques de cumplir 46 anos, este mes farei 46 anos, e son clarinetista, ahora clarinetista profesional, toco na banda municipal de Santiago, e son clarinetista en parte músico, en grandísima medida gracias ao maestro España. Foi un dos meus primeiros profesores, empecé con el cando eu tiña 7 anos na banda infantil de Taragoña, enseñoume a amar a música, a amar o clarinete e sobre todo unha das principais cousas que me contaxiou, afortunadamente, digo entre comiñas, é a súa infinita paciencia. En Taragoña chegamos a ser preto de 80 rapaces, e lidiar con rapaces entre 7 e 14 anos, casi 80 rapaces, pois insisto, agora a todo o pasado ves que aguantou casi o inaguantable. E insisto en que musicalmente trato de beber do que el me enseñou, pero personalmente igual. Empecé con el con 7 anos e agora pois rematei aterrizando fai apenas 6 meses nunha banda que curiosamente fundou España. Entón, ainda fai un par de semanas estiven con el, e se enterou de que estaba aquí, estaba contentísimo, eu, por suposto, igual. É dicir, que o meu antigo profesor iniciou un proxecto no que agora, casualmente, pois desembarquei eu. Entón, pois nada, moi orgulloso de continuar a súa labor e, vamos, me gustaría, ainda que non estar á altura del, pois intentalo. Quero aproveitar o momento, por suposto, porque imagino que o maestro mirará este reportaxe, pois para agradecerlle de corazón todo o que fixo por min, por nós, por todos os amigos, fixe moitísimos amigos que conservo gracias a él, e nada, non hai palabras, pero gracias, de corazón, xo sabe, gracias. Mi